que sacudir a huertas Estamos hoxe 5 de setembro na zona de autorización da Confraría de Noia co proxecto Econoia 5, que este ano por primeira vez contempla a recollida de algas tamén, ademais de lixo mariño. Este ano fixemos dúas limpezas de lixo mariño en marzo e agora estamos facendo esta última que de algas, que como vedes aquí a alga predominante é a ulva rígida, a alga verde, que aquí lle chaman verdello. Este proxecto de Econoia 5 participan 225 persoas. Hoxe estamos limpando non só esta praia nas que hai sobre 100 persoas, sino tamén a praia de Broña, nas que foron un mínimo de 60 persoas ali. A retirada de algas verdes é unha actividade que se fai durante todo o verán polo barco da confraría a flote, pero cando hai estas erribazóns teñen que retirarse a pé tamén, porque estas algas están provocadas pola eutrofización a que están sometidas aos fondos de ría, causada polos vertidos que hai tanto de aguas residuais como das concas agropecuarias. Isto provoca que se abone a ría e proliferen demasiado estas algas verdes. Hai que retiralas porque se podrecen aquí en riba do sustrato, o que fai é consumir oxígeno, o cal afoga a ameixa máis o berberecho, provocando mortalidades, e tamén deteriora a calidade do sustrato, porque podrecer aí provoca que se acidifique, ademais de quitar o oxígeno, que se acidifica o sustrato, matando toda a fauna que poda haber aí.